Nesa fosa de Beira, onde está traballando Istagra, crese que repousan os restos de 18 represaliados, entre eles o de Julián Hermida Montoya. Falamos xa co seu sobriño político, con Antonio Lastres. Que tal? Moi boas, Antonio. Boas tardes. Antonio, leva moitos anos tras a pista de Julián. Non sei que expectativas tes ante esta intervención na fosa de Carral. Bueno, teño a esperanza de que este aí, porque é o que se deduce do que eu busquei, e claro, aí xa neste momento sacaron a un, que eu penso que será Julián, pero hai 3 máis, e según me dicían hoxe, un montón de osos ali desordenados. Que che fai pensar que pode ser Julián? Bueno, vamos a ver, ti mesma decías que eu levo moito tempo, non? Sí. A orixe do asunto é a seguinte: eu vivín en Tui e participei nunha comisión cidadá para facer un monumento aos roxos perseguidos en Tui, que foron moitos, non? E ese traballo terminou no ano 99 ca inauguración do monumento. Eso fíxome pensar a min que había que buscar a Julián, porque Julián era cuñado de meu pai e o marido da miña tía Luz, que tamén era méstrica, que eu non convivín, pero tuve moita relación moi intensa hasta que ela morreu no ano 85. Cando Julián foi secuestrado, ela estaba embarazada e abortou. Entón non tiña fillos, a familia del, bueno, eu sabía que tiña uns sobrinhos, pero non tiña relación con eles, nin nada. E nese momento eu pensei, se non o busco, eu non o vai a buscar ninguén. E iso parecía unha comprenda de injusticia. E entonces empecé a buscar. Primeiro conseguín unha partida de defunción onde indicaba que morrera, bueno, como sempre, non? De hemorraxia interna, e que recibía sepultura ali no cementerio. Bueno, pues, entón, a partir de aí estiven dando voltas e falando con xente e tal, pero vou a referirme ao testimonio fundamental. O testimonio fundamental doumo un señor, ao que lle estarei sempre agradecido, que tiña nese momento 83 anos e unha memoria prodixiosa debido as penurias que pasou cando el tiña 14 anos. El tiña 14 anos. E el díxome, bueno, despois, se queres, falamos dos detalles deste señor, que se chamaba Don Xesús Vázquez, e que díxome cunha contundencia tremenda donde estaba o último que fora o mestre, dixo o último ou dos últimos. Entonces, con esa contundencia que me explicou todo eso, eu, bueno, estuve dando voltas, falei que a Asociación da Memoria e Historia, non? O grupo de Emilio Silva, que aquí representa Carmen García Rodeja. Sí, a RMH. Sí. Bueno, ao final por aí non houve nada, e hai un par de anos, entón, eu chamei a Istagra. Bueno, mentras tanto, eu xa conectara cunha sobrinha neta, o pai era xa moi anciano, pero falei con el por teléfono, bueno, e a sobrinha neta, pois, animoume a seguir e tal, e entonces, bueno, pois, hai un par de anos, pensamos en chamar a Istagra, chamamos a Istagra entre persoas aquí, a parroquia de Beira, o cementerio, que eran Conchi López, Gustavo Herbella, e outro creo que era Mario Vila. Entonces, eu expliquei o testimonio completo de Jesús Vázquez de todo o que fixera, e eles dixeron, bueno, pois, aquí hai unha información que non a traballar a cegas, e xa vos diremos. Bueno, ao cabo de, non sei se agora pasaron anos, un par de anos, non sei se foron unha semana ou 20 días, ou así, chamaron para decir que aceptaban o traballo e que iban a esperar a ver se para o ano seguinte pois tiñan cartos e traballaban. O ano seguinte, que foi o ano pasado, non tuveron, e este ano chamaron, hai poucos días, quizá 10 ou 15 días antes de empezar a traballar o día 6, e efectivamente empezaron, acabou a sorte de que empezaron un luns e os xoves pola mañán encontraron uns restos. E esa intervención que están facendo agora é exactamente no lugar onde che dixera esa persoa?
tan exactamente, porque el poñíase nun punto e balanceaba a man a dereita e a esquerda e decía, o mestre ten que estar aquí. Bueno, pois ese punto está a 30 centímetros dos pés e a un e pico da cabeza, é dicir, engañábase respecto do centro, pero pouquísimo. Entonces, o que pasa é que, como hai varios, pois claro, eu sospeito que non o levaron solo, seguramente, entonces non se sabe, non? Claro. Bueno, en instancias, pois foron as seguintes. Julián Hermida era mestre. O pai era da Póboa do Caramiñal, pero el nacera na Rioxa, bueno, en un sitio que se chama Ciuri, cerca de Aro, porque a nai era dali. Bueno, a nai del morreu cando ele era un neno, non sei exactamente a que idade, e veu pa aquí e estuvo vivindo con un tío, un irmán do pai, Hermida, e despois pois, tiña un primo na Coruña que era fillo deste, eu non sei por que el fixo as oposicións e pediu aquí, non sei como coñeceu a miña tía tamén era mestra, e, bueno, non sei. E así foi como chegou a Galicia, non? El chegou a Galicia de neno, a vivir con un tío que era mestre e que vivía en Conso, cerca de Santiago. Pero aí eu deso non me preocupei demasiado, porque o esencial é que cando el fai as oposicións durante a Segunda República e coñece a miña tía, cásanse en decembro do 35, e ele era non era un activista político para nada, Pero estaba afiliado a algún sindicato? Estaba afiliado á FETE, pero non tiña militancia política, máis que esa sindical, pero non era un activista sindical. Estaba afiliado á FETE como moita xente está afiliado aos sindicatos. Pero, bueno, el tiña seguramente certas cualidades porque a miña tía contoume a min que nunha ocasión falou un acto da FETE porque lle insistiron tanto, ela dicía, insistironlle tanto que dixe, bueno, pois fala un pouco, pero que é a única intervención que recorda de él. Bueno, os motivos non se saben. O que sei é que o meu avó, que era o pai e a nai, claro, de Luz Lastres, que era a súa muller, eran de Vimianzo. O pai dela morrera no 31, entón en ese momento só vivía a viuda. Entón, uns 15 días, ou 20, deduzo eu, despois do golpe de Estado, a final, os últimos días de xullo, os primeiros de agosto, presentáronse na Casa de Vimianzo un grupo de falanxistas armados, dirixidos por un de ali, que foi dicir onde era, buscando a Julián. Pero Julián non estaban ali, e nada. Al dar o soplo de que podían estar, porque outra irmá, unha cuñada dela, outra irmá de Luz, que se chamaba Maruja Lastres tamén, claro, estaba casada e vivía nun piso na Algalia de Arriba. O número teño eu entre interrogantes o 12, pero, bueno, non importa moito, non? Pero era aí. Entonces, aí, entre as 12 e a 1 da mañán, no día 29, entre as 12 da noite do 28 e 29, non? As primeiras horas do día 29 de setembro do 36, aí teño o testimonio directo de a filla maior dos que vivían ali, Mariluz Astray Lastres, que era prima miña, pero que era moito maior. Bueno, nacera no ano 22, e tiña 14 anos, non? Bueno, iso explicoumo ela con detalle. Dixo que empezaron a golpear a porta, que se levantaron todos e apareceron todos ali na porta, quere dicir, os 4 adultos, pero tamén os 3 rapaces, os 2 pequenos, tiñan na casa unha empleada de fogar, e saliron da man dela. E ela, que tiña 14 anos, gravou todo, claro, con un min.
Dice que entraron a culatazos, que o seu pai, que era un home conservador, pero non fascista, claro, que se enfrentou a eles, meteronlle o fusil no peito, bueno, non lle quedou máis remedio que ceder, non? Entonces levárono, contábame que a súa muller foi a levarlle un paquete de tabaco, meteulle no bolsillo da chaqueta, el díxolle, para lo que me va a servir. Bueno, pois baixaron con el, claro. O concuñado, Arturo, saliu detrás. Volveu despois, bueno, a nena era unha nena entonces de 14 anos, non se acorda moi ben. Sabemos que o levaron a Beira, claro. E o pasearon. Bueno, o pasearon, decir, ali foi asesinado. Quero decir, a mí interésame resaltar unha cousa, todo o mundo sabe que os crimes eran de dous tipos. Algúns máis regulares, que se facían a través dun consello de guerra, ainda que o consello de guerra fora unha pantomima, pero, bueno, dábase unha certa forma, e logo eran fusilados. E outros que a xente di, foi paseado. Bueno, paseado significa eso. Secuestro a man armada pola noite, ali foron 2 falanxistas e 2 guardas civiles, que era o típico, É dicir, sempre iba unha forza de falanxe, pero avalada por Guardia Civil. E levábanos a donde lles parecera. Outro sistema era que xente que estaba detida sin nada en contra, nunha cárcel ou en algún sitio, poñen en liberdade ás 4 da mañán, e se estaban esperando ali o que popularmente se chamaba a Brigada do Amanecer, ¿no? Que era o mismo que en vez de secuestrarlo, entregábanlles así. Bueno, entonces eles leváronos aquí a Beira, e a min, o meu informante, que citei antes, Jesús Vázquez, díxome que o mataran no campo da Pousada. O campo da Pousada é un sitio que ainda hoxe se chama así, pero que casi ninguén recorda xa o nome, que está na carretera que vai do Mesvento hacia Betanzos, a uns 3 ou 4 quilómetros son, en frente dunha gasolinera que cando eu fun ali no ano 5 estaba en plena actividade e que hoxe está abandonada. É dicir, que o matarían aí e despois o levaron hasta Beira. Non o levaron eles, porque outro sitio onde fusilaban moito aí en Beira era nunhas canteiras que se chama as Catalinas, que sí, que decían que eran máis. E tanto desde un sitio como desde outro a xente do pueblo, que deixábanos ali tirados, levábaos desde as Catalinas en carros, e desde ali non sei como, levábaos ao cementerio que estaba ali ao lado da iglesia, non? Aí contoume don Jesús Vázquez, contoume que el tiña 14 anos, que levaban mortos que os metían nunha cuadra que había ali onde os curas se deixaban os cabalos cando iban a misa e tal. El tiña 14 anos, andaba por aí polas vacas e viu todo, non? Díxome tamén que nunha vez ele e outro compañeiro obligaronlle a cargar con cadáver, porque despois sacábanos dali e poñíanos en riba dunhas mesas para que non nos comeran as ratas. Esas eran as súas palabras. Entón, facíanlle autopsia e entonces a ele e un compañeiro obligaronlle a levar un cadáver e poñelo ali en riba da mesa, pero decía aliviado, menos mal que nos deixaron marchar antes de facer a autopsia. El tiña perceptible, polo menos para min, aínda, eu que sei, pois 7 anos despois, a impresión que recibira, que imagínate, un neno de 14 anos, sí, vendo todo o que el viu, que é moito, e claro, eso que marcou-no. Estarei sempre eternamente agradecido. Contábasme hai un cachiño que a túa tía tamén era mestra, non sei se sufriu represalias despois do asasinato do marido, ou puido seguir exercendo, como foi a súa historia? Bueno, ela
o marido sacou un dos millores números, ou o número 1 da oposición, e foi directamente a Coruña. E el levou a muller por dereito de consorte que había entonces, non sei se foi, xa non hai, pero durou muitísimos anos, non? Como el era a súa muller e era tamén mestra, pero levou na Coruña. Ela foi castigada, expulsada, non expulsada de todo, porque volveu, pero non porque ela non tiña ninguna actividade política. O que pasa é que ela tiña, en ese momento, era a viuda do que era un roxo, que era calquera, xa sabes, non? Os roxos eran todos os que non estaban. Entonces, ese era un inconveniente. Outro inconveniente é que o seu irmán máis pequeno, que era meu pai, estaba escondido, e que, bueno, despois tuvo suerte, porque cando puideron xulgar foi xa en xaneiro ou febreiro do 38, que amainara un pouco, tuvo un consello de guerra, foron benevolentes e condenaron a cadena de 30 anos na época por rebelión militar. Bueno, ele era un estudiante, pero él sí era políticamente activo. Lo que era militante, teu pai, de algún partido? Meu pai andaba entre Izquierda Republicana, o Partido Socialista, a UGT, bueno, era un estudiante activo políticamente, non? Eso sí, pero activo políticamente non criminalmente. E, bueno, pois foi condenado a 30 anos, ainda que, bueno, non estuvo tanto tempo, porque xa sabes o que pasaba. Bueno, eses eran os dous, claro, esos eran os dous inconvenientes que tiña Luz Lastres para que a botaran fora. Bueno, ela estuvo castigada un tempo e despois conseguiu que a rehabilitaran e mandaron a Merexo, que é unha, eu creo que é do Concello de Muxía. O sea, moi lonxe do seu domicilio. Moi lonxe da Coruña, pero bueno, como eles eran de Vimianzo, ainda menos mal, porque, pero bueno, estuvo ali. Eu non sei se queres que me estenda máis. A min contoume unha anécdota de que é unha coña, Contocha. Sí, contame. Bueno, pois mira, ela chegou á escola e tiña na escola, atrás da súa mesa, un retrato de Franco, claro. Pero claro, nos anos 40, despois da guerra, eso non había televisión, a xente non vía os periódicos, e a xente non sabía como era a cara de Franco, non? Como se sabemos todo, hasta demais, non? E entonces díxolle aos rapaces: e vos sabedes quen é este señor que ten o retrato aquí atrás? E dicían, non, pero había un máis espabilado que lle dixo: eu creo que debe ser o pai de Don José, porque cando Don José era o mestre xa estaba... Mira unha cousa, para unha persoa como ti que levas anos tentando recompoñer un pouco esta historia familiar, que suporía localizar os restos do teu tío? Que suporía para ti que che confirmaran que un deses restos é o de Julián? A ver, unha enorme alegría dentro dunha enorme tristeza. Porque encontrar eso así é terrible, non? Pero bueno, polo menos poderíamos darlle sepultura, inda que el non tuvo fillos. Súa muller, pois non o vai a ver, pero poderíamos darlle sepultura e bueno, mira, eu penso que a actitud ante estes feitos é unha consecuencia da ineducación do pobo galego e de todos os povos de España actualmente. Quero decir que para mí non é concebible que despois das eleccións do 77 ou da Constitución a xente non estivera en masa, existo. Pero non está, non importa. E entonces, pois, bueno, é verdadeiramente unha vergonza que España teña máis de 100.000 seguramente fosas, o sea, mortos, e non se busquen.
E eu, que, bueno, pois, que xa nací republicano, pódese decir, non? Pois, claro, para min eso foi... Dixenche antes, eu cando se terminou o monumento de Tui, que eu non sei se o coñeces, pero é unha obra moi boa de Silverio Rivas, pois eu dixe a min mesmo, e ti que faz que non buscas a Julián? Porque se non o buscas, ti non o vai a buscar ninguén. E busquei, non? Pois a ver se hai sorte. Agora hai que esperar porque vais a facer, pero é que se non é, creo que van a sacar outro antes do venres e os demais tápanos. Se é un deses dous, pois xa está, porque temos mostras do sobrinho para o de... E se non, seguiremos esperando, pero el ten que estar aí, vamos. Pois esperemos que apareza. Pois Antonio, moitas grazas e moita sorte. Moitas grazas a ti. Unha oferta. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.